Desde a CIGA saudamos e animamos a que a xornada de folga hoxe en Cataluña siga acumulando éxito, siga demostrando a lección de dignidade que o povo catalán deu o domingo como culminación dun proceso de acceso á independencia que desde a CIGA saudamos, aplaudimos e animamos teña o seu éxito para que se produza de inmediato esa declaración de nacimento da nova República Catalana. É evidente que o Estado español demostra o carácter fascista, represor e totalitario que representa. Apoyamos esa resposta que está vendo do povo catalán contra a ocupación que está a ter a través da policía, da Guardia Civil e da propio Poder Judicial en Cataluña e sumámonos tamén ao apoio para que o goberno catalán consiga clarificar todos os feitos e apoyamos todas as iniciativas que o goberno catalán está tomando para a depuración no ámbito da legalidade de todo o abuso que se produciu no día do domingo e se está produciendo nestes días en tanto en canto permanecen as forzas de ocupación españolas en Cataluña.